aquí con Lucía, Lucita tomando sobremesa. Lucita, ¿cómo está esta sobremesa, eh? ¿A qué sabe? ¿A qué sabe? A dulce. Ah, está rica, eh? Hombre. Fixena, Lucita. Non sabes ben que está feita polo túa mão, A ver, estamos na festa dos avós de Láncara. Que ten de especial esta festa? Esta, que é moi bonita. Moi bonita e moita xente, máis de 500 persoas. Exactamente, moi bonita, moita unión e moi ben todo. Ti cantos anos levas vindo aquí, Lucita? 53 años. Mi madriña. Estoy vieja ya. E por que che gusta tanto esta festa? Porque é de vellos. E de vellos, de avós? E vos, E aboas? E hoxe non remata a festa, porque hoxe tivemos gastronomía, cultura, tradición, pero mañá continúa. Hombre, a terceira gallega, a ternera gallega é mañá. A mí mandaronme mal de día, porque mañá comese máis que hoxe, non? O meu penso que sí, porque hai de todo. Hoxe non hai máis que para comer. O sea, pero hoxe é de balde, non te podes queixar. Hombre, non sei, hai que yo agradecer ao alcalde. Tamén pagamos tributos, Sí, que nos día a comida. É moi importante, a comida como está, porque de balde, pero como está Moi boa, boa, non? moi boa, moi Sí, boa. gustouche? Sí, moito. Mañá convidamos a xente entón a vir ata aquí a Taláncara. Vale, vale. Sí, vale ou non? Pero ti Sí, sí, que convidamos. sí, sí. Convidado do mundo. Do mundo, claro. O que pasa é que estou vendo aquí a xente un pouco animada. Que pasa por aquí? Non estades animados? Sí, sí, moito. Sí, moito, pero estades coa sobremesa 2 horas, coa sobremesa. Claro, porque hai que disfrutar e descansar. Hai que descansar, pero eu quero outra cousa. Sabes o que quero? Aquí non falta algo. Que falta aquí? A ver esta xente. Azucena, José. Isto que? A nova artista. Albañí. Ah, espera, que teño nome artístico. Como é o meu nome artístico? Albañí. Albañí ou albañil? Albañí. Albañí. Albañil non tes pinta de albañil, non. Mira, toda a xente aquí de sobremesa, levan 2 horas. Dilles aí que comecen a bailar. Hai que bailar, hai que facer a A ver, digestión. todo o mundo a bailar aquí en Láncara, por favor. Imos, imos. Albañí e Azucena. A ver, todo o mundo bailando, de pé todo o mundo. Nada, aquí, nin o quen anda aí consegue levantar a esta xente. Imos, todo o mundo. Se antes tú era conocido. Por que non bailan? Por que non bailan? Eu creo que comeron demais. A ver esas cadeiras, arriba. Tú estás conmigo, como amigos, sino como outra cosa. Eu despido xa así o directo, Pero todo o mundo aplaudindo todo o mundo. Grava para aí, aí. Moi ben, aplaudindo. A xente animada aquí en Láncara, unha maravilla. Despedimos o directo. Azucena, Albañí e José. Imos. 1, 2, 3. Como animadora de festa, Alba Moredo, desde logo, non ten prezo. Aí tenemos a vos en Láncara, que maravilla, disfrutando de boa comida, de música en directo e do que fai a nosa compañeira Alba Moredo. Ela facendo os coros e todo, que non sei que máis lle pedides, con ese ritmazo. Que maravilla. Guau.